Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, o doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía madre se quedaba na casa, cuidaba de todas, iba as patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Asombrosas ou tristes ou misteriosas chegaban as novas por mil camiños. Os contos do Cerralleiro, o periódico do Crego, a Carta de Cuba, as historias de volta da feira, as coplas do Cego ou a leria do Capador. En la villa de Ramales, provincia de Santander, ha sucedido un crimen moi difícil de comprender. A radio recén chegada, o coche de liña, a taberna, o lavadoiro, a feira ou o xornal de 3 días eran os medios. E xa se sabe que os medios e a mensaxe son a mesma cousa. A maioría dos galegos, homens e mulleres, eran analfabetos. Claro, o periódico tamén é unha cousa dos señoritos. Eu coido que non había media docena de radios en toda a comarca. Radio non había, televisión tampouco, periódico non se lía, é dicir, sabíase de boca a boca. Un dillo ao outro dillo ao outro, vai chegando así o conto, do máis non se sabía. De boca a boca, nas salidas das misas dos domingos que se comentaban, o que leía os periódicos contaba. Pasa que alguera cousa é onde se comenta, normalmente é na taberna. Se iban os homens, iban tomar un cafeíño de pote, falaban así. Ou se reunía ali, se cantaba moito sol, antes de ir pasachar, sentábanse nunha sombra, ou no camiño da feira, ou no camiño de Santiago, porque había que ir a vir a andar. E casi nunca iba unha persona sola, nin dúas, senón que iban en grupo. E había cejos que andaban polas feiras, vendendo historias. Cantaban, chamaban zanfonas, tocando zanfonas, ou violins, e vendían as historias, xuntábase xente así toda alrededor deles para saber as noticias. Eran os que decían, por exemplo, se había algún crimen ou así, poñían unha historia. Poñíalle música a aquelas historias, era o que sabías do que pasaba polas historias dos cejos. Aquelas noites longas de inverno, oindo contar contos, oindo relatar feitos de Cuba, da Argentina, oindo cancións, oindo refráns. Esa foi a miña primeira universidade. A maioría dos galegos, homens e mulleres, eran analfabetos. Quen tiña libros, e quen nos podía comprar únicamente cando había moitas misións, libros de misa. Novelas destas de tiros, de vaqueros, íbamos ver ao cine, entonces pois comprábamos e depois entre nós cambiábamos. Eu, en cambio, leía Shakespeare en esa época, Alexandre Dumas. É o primeiro libro que comprou o meu home na miña compañía, cando nos conocemos. Foi un dicionario que naqueles tempos custoulle 20 pesos, ainda o teño. Meu pai tiña unha biblioteca magnífica e nós, todos os irmáns, collíamos libros daqueles, empezamos lendo a Xulio Verne e terminamos lendo a Shakespeare e a quen fora. E aquelo foi nos formando moito. Un carpinteiro que había aquí, un ebanista, falaba de trigonometría cunha facilidade, e nunca estudiara. Pero falabas de literatura e cuidado. É así porque as horas que non traballaba leía. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Non se enteraba un das cousas que pasaban, como se entera un agora. Unha radio non había, televisión non había. Como iban chegar aí? Non se sabía nada. Periódico habría, ou había, tiña que haberlo, que eu non sei, pero collerían os ricos. Claro, o periódico tamén é unha cousa dos señoritos, un pouco dos ilustrados, dos que tiñan necesidade de ler, de enterarse,
Eu non... Eu iba ali algo cando iba a peluquería, a cortar o pelo, aproveitaba ou compraba algún día un periódico, non? Pero non era diario. Nas aldeas os chegaban 3, 4 xornais con retraso, porque viñan por o correo normal, chegaban, entonces leían unha cantidad de xente moi pequena. E sempre me mandaba, Telmo, vai ter o señor Luís e pregúntalle que é o que trae o jornal. Eso non temos de guerra, porque ele quería saber, pero todos os días, eu como me dicía o que eu traía o jornal, o que falaba, eu explicaba. Líaño o pouco que lía. Estaban aumentando, en cousas aumentaban, en cousas acaban. Solo recordo que entrei un día a buscar leite a unha casa veciña. El era dos que tiñan ese periódico, era un periódico. Los americanos bombardearon Tokio. Eso me quedó en la cabeza. Temos sempre un periódico en casa. Casi non temos para comer, sen embargo, temos un periódico diario. Era fumador e deixou o hábito de fumar para ter cuarto para pagar a suscripción do periódico. E recibía, que non me acordeu, de recibir o diario O Sol de Madrid. E chegámonos con 2 días de retraso. Papá compraba, porque viña pola porta, o Faro de Vigo. A mí non collía todos os días, pero un periódico para 3 días chegaba ben tamén. O Faro de Vigo xa era importante, a Voz de Galicia era moi importante, en Lugo o Progreso era importante, en Vigo había o periódico que era o periódico, digamos, dos liberales, dos galleguistas e da esquerda, o Pueblo Gallego, no que colaborei eu sendo estudiante en Santiago. O Cas tamén había, que eso era máis ben todo de cousas de mataren. Era unha prensa totalmente encaminhada en unha dirección, pero claro, daba as noticias a súa maneira, pero era que se tiña. Na prensa franquista, pois todo era mentiras e... O que se quería era o que quería naquel momento o gobierno franquista. Aquí, o que quería en toda España, que quería? Que houbera fútbol, que houbera toros e que non se preocupara nadie de outras cousas. Doa, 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 costureira, o levaba a traballar na leira, doa, doa, e doa, doa. Eu fui testigo de cando apareceron as primeiras radios, de non recórdome moitos anos sin radio. Eu coido que non había media docena de radios en toda a comarca. Como non tiñamos luz, non podía haber radio. E depois, cando veo a luz, ali un señor da aldea foi o primeiro que o comprou. Eu acordo sempre ali na miña parroquia que había unha radio, pero era porque o muiñeiro que tiñamos ali, pois fixo un acoplamiento co muiño e puxo un alternador ali, vamos, e deu luz á casa e comprou un radio. A carretera que pasaba por diante da miña casa, paraban os contratistas na miña casa. E entonces había uns cuantos camións e estes trouxeron o primeiro aparato de radio. Ainda non había encamadins a radios, pero había un compañeiro do meu home que vivía na Coruña que traballaba nesas radios. Fixeros unha radio. Ainda non se podían ter nas casas. Claro, non todos tiñamos a radio, pero se tiña un veciño, pois así iba para ali, escoitabas ali, pasabas ali, escoitabas o partido, ou ibas aí prácticamente a ir o parte da guerra ou das noticias que había, pois para a radio, non? Entonces los da aldea, sobre todo os primeiros días da guerra, viñan 10, 20 mozos a tal sitio a escoitar
a radio logo iban isto difundilo pola aldea. En Aldán, a radio primeira tuía o cura, pero era o cura que tiña a radio para todos, porque iban todos a casa do cura de la radio. E acórdame que tiña unha radio grandísima. E un día de noite chegou un señor a falar co cura, e mentres o cura, e viñan da parroquia a escoitar as noticias ás 10 ali, non? Eran nos tempos de Franco, que daquela... Entonces, mentres que o cura foi a atender ao señor que veu, o outro señor que estaba vendo, escoitando, arrimou unha silla e subeuse á silla e mirou a ver se había xente dentro do queixón. Yo recuerdo el primer aparato de radio que teníamos en casa, era un chisme dun tamaño, pero parecía un halcón, con 5 o 6 lámparas fuera, de un tamaño enorme. Y luego los mandos eran 5 o 6 mandos. Para sintonizar una emisora había que estar con este mando, con otro mando, buscar, pitaba por aquí, y se cogían 4 emisoras, Toulouse y otra cosa. Y estábamos todos allí con aquello. Había pocas emisoras entonces, no había como ahora que hay... No, casi solo estaba Nacional. É que escuitabas. Daquela tamén daban noticias que se collían na radio fora da emisora que nos pertenecía española, e daban noticias de estranxeiro que non che colleran nin superan que puñen a radio para escoitar aquelas cousas, Porque escoitaban che, non querían que soupésemos nada do que pasaba polo mundo. Ten cuidado, non poñas esa emisora, que esa está prohibida. La Pirenaica, aquela que decía fuera Franco y fuera la falange del poder, por una España libre y democrática, viva la República. Empezó último. Había un paisano que estaba a cuidar gado ceibe que había, non sei se eran cabalos ou se eran bestas ou que era, estaba ali e estaba escoitando a radio. Entonces eu dixenlle, vostede, quen lle trouxe esa radio? Un fillo que teño en Barcelona. E que é o que está a escoitar? Pois, mire, eu teño un programa que é ás 12, que é moi bon. É un programa que se está... Seino porque pasa o avión por riba de nós ás 12 e xa poño a radio e xa escoito. Aquela combinación de aviación e radio en aquel sitio que era o fin do mundo, quedei abrallada.